O 4 de xullo, o Arquivo Histórico Provincial acollerá xornadas desde Ourense pensando no viño, promovidas polo Colexio Oficial de Enxeñeiros Técnicos Agrícolas. Asistirán as 5 denominacións de orixe de Galicia e varios expertos que avaliarán a situación actual do sector e como mellorala. É un sector, desde unha perspectiva agraria e rural, moi importante, porque posiblemente sea hoxe o sector máis dinámico, innovador e con maior proyección de futuro dentro do ámbito agrario galego, e iso fai que sea importante para nós. Queremos que esta realidade do sector continúe que a súa fortaleza. Entendemos que tamén é necesario reflexionar sobre os retos que temos por diante. Unha das ponencias estará centrada na internacionalización dos nosos viños para comercializalos en países nos que aínda non teñen presenza. Outro dos aspectos que se avaliarán son os materiais fitosanitarios e a súa regulación. Ademais, haberá unha mesa redonda con todas as denominacións de orixe para facer unha posta en común da situación actual da viticultura galega.